Bueno, aínda estou un pouco asimilando todo, así que graciñas. Todavía como que non atopei o momento de poñerme a repasar como todo o que pasou, porque, bueno, por sorte xa estou aquí e todo pasa moi rápido e nada escomeza a Liga. Non sei, moitas emocións, moitos momentos tamén que recordas xa non só no Mundial, senón previos ou moitos esforzos a nivel familiar para que pois eu tivera a posibilidade de ser futbolista, pois imagina cando eres pois campeón do mundo, a verdade é que é increíble. Sí, sen dúbida hai como un retorno á infancia, ás primeiras emocións que vives respecto ao fútbol ou máis en concreto pois cara aos mundiais que creo que é un momento moi bonito bueno, prácticamente para todo seguidor do fútbol, pero cando eres novo na infancia que compartes ese momento no que todos os teus amigos e ti sodes do mesmo equipo, non? Que pasades un mes ou algo máis prácticamente loitando e poñendo forza para que todo vaya ben e poder vivilo pois dende dentro, sendo protagonistas prácticamente desfrutando pois como se fora un equipo, non? A verdade é que foi unha experiencia moi bonita, moi especial. Se che digo a verdade, creo que non chegara nin a soñar con que podería pasar, entón todavía aínda máis difícil de asimilar, non? O apoio que recibíamos dende España é certo que como que tivemos o momento máis impactante nas semifinais. Creo que ata ese momento pois todavía non éramos moi conscientes de como estaba o país, de como estaba pois esa xente nas rúas desfrutando do progreso da selección no Mundial e creo que o golpe de realidade máis grande foi ese día contra Francia, que cando chegamos ao vestiario e pasou un ratiño de celebración e tal, collemos os móviles e foi como wow, empezaron a chegarnos vídeos das nosas cidades, dos nosos povos, como con toda a xente vendo o partido nunha pantalla xigante, cantando, gritando, e foi como, wow, espera que claro, está pasando algo moito máis grande do que todavía estamos a vivirnos aquí dentro, non? Entón, bueno, creo que ese momento foi como o clic de dicir, veña, ten que ser noso porque está todo o país totalmente volcado e a verdade é que tamén foi un pouco voltar, creo que o recordo que tiñamos todos de cando pasou en 2010 e nós o vivíamos pois prácticamente na rúa tamén. Sí, a verdade é que o que se xerou alrededor da miña persoa pois foi un pouco abrumador para min porque bueno, a miña participación pois non foi tan grande a nivel de minutos, pois sí que tiven a gran sorte de poder participar contra Portugal e debutar e logo en moitos partidos pois sentime como pois preto de participar porque estaba quentando e por situacións do partido pois ao final entras ou non, pero sí que estás aí e o vives desa maneira, o vives como colectivo, pero claro que creo que un xogador que participa tan pouco pois non esperaba para nada o que pasou logo, pero sí que é certo que recibín moitísimo cariño, moitísimo agarimo, moitísima admiración e a verdade é que non teño palabras para agradecelo, aínda como que non o creo cando penso de novo niso e pois a verdade é que moi feliz e moi agradecido de todo o que recibín. Todo o Mundial sentín como moito seguimento de parte do equipo, dos meus compañeiros, de xente do clube, de Claudio, do corpo técnico, e sentía que estaban moi presentes e que se necesitaba calqueira cousa estaban ao meu carón, que ao final hoxe Claudio falaba no meu recibimento de volta das vacacións, falaba un pouco que todos tiñamos que sentir un pouco pois un pedazo dese campeonato seu, porque a realidade é que eu tamén o sinto desa maneira. Eu mandei un vídeo ao grupo no momento que entrei ao vestiario ca intención de facelos partícipes porque realmente sinto que teñen moita importancia. Se non fora por eles non estaría eu vivindo esa situación, entón estaba moi agradecido e quería que tiveran claro, non? E logo sí que no momento do debut pois moitas felicitacións, moito cariño, moita admiración de parte de todos, en especial pois esas palabras de Claudio que
Claro, pilloume nese momento na grada, prácticamente despois de saudar a miña familia, os meus amigos, que chegarame esa mensaxe valorando obviamente o debut, pero creo que a mensaxe de Claudio iba máis alá do futbolístico, entón pois fíxome chorar un pouco, pero de alegría, de emoción e de sentir que non estaba equivocado en estar onde estou. Sí, sen dúbida é unha tempada moi especial polo feito de que creo que é un reto altísimo, de novo competir en Europa creo que pois é moi motivante, temos moitas ganas de facelo ben, de disfrutalo, tamén obviamente por disfrutar de Iago. Eu aínda estou ca sensación de que igual o podemos convencer, pero sen presión, o sea, que el ten todo o dereito a decidir, pero a min encantaríame que Iago continúe todo o que queira, porque vexo adestrar, vexo competir e segue sendo un xogador de altísimo nivel como leva facendo tantos anos, e disfrutalo no día a día é fantástico, xa non só polo deportivo, que obviamente todos o admiramos moitísimo, senón polo persoal, que é outro nivel.